A oposición veciñala o proxecto de instalación dunha planta de biogás no concello coruñés da Laracha. A empresa promotora pretende procesar máis de 60.000 toneladas de residuos agrícolas e puríns da industria alimentaria. Os residentes na zona temen a emisión de malos cheiros e líquidos contaminantes ao río Anllóns. Os veciños da Laracha opóñense á implantación dunha planta de biogás que iría procesar 63.500 toneladas de residuos ao ano. Preocúpalles como lle podería afectar á calidade do aire e da auga, o desbroce da vexetación, a contaminación do subsolo ou o patrimonio. Estánse a mobilizar e a presentar alegacións. Teñen o apoio de todos os grupos políticos da Corporación Municipal. Trátase dunha planta de biogás que a empresa Bioenergía da Coruña quere instalar aquí na Chousa Grande de Soandres, concello de Laracha, para procesar ao ano 63.500 toneladas de residuos agrícolas, puríns e da industria alimentaria. Conta co rexeitamento total dos políticos e sobre todo dos veciños. O proxecto leva 4 anos en marcha e eles decatáronse hai unhas semanas cando os promotores chegaron á zona falando dos beneficios da planta. Todos estes veciños de aquí están afectados. Nun radio de 3 kilómetros hai 500 viviendas, entonces esas viviendas realmente estarían todas afectadas polos cheiros polo que vai a emitir a planta. Preocupan as casas a emisión de gases, é dicir, o cheiro, e tamén a emisión dunha parte líquida que vai ir parar ao río Anllóns, que dá de beber a concellos como a Carballo ou Ponteceso. Aquí ao seu carón, os veciños amósanos os planos do proxecto. A zona de... Claro, eles falan sempre dunha economía circular, dunha economía, o sea, daqui de traer os restos da proximidade, pero neste caso esos residuos non sabemos de onde van vir. O sea, pode haber unha pegada moi forte do que é de transporte de camións, destas mercancías, non? Hai calendario de protestas. María Rumbo, 94 anos, encabeza as movilizacións. Aquí Soandres morre xa de todo. Soandres morre, porque vai afectalos a todos. Verónica e Jonathan, xente nova, quixeron vivir no rural, construíron unha casa e agora temen polo seu patrimonio. Para facer a casa, nós non podíamos pintala do color que nos dera gana, nin poñer as ventanas como nos dera gana, todo sempre había un problema. En cambio, agora poden vir facer unha macroplanta que contamina moitísimo máis que a miña casa, e iso pódese facer. Non é xusto. Nesta escola unitaria, Borja axuda a facer trámites ás persoas que non teñen ordenador ou que teñen dificultades para cubrir en un documento e que os veciños esgotan o período de alegacións. Collería o...